A ese de Chantada empatou co San Roque na pasada xornada e trouxe un mal sabor de boca que quere esquecer esta fin de semana nun partido que se disputará na xornada do sábado. Sabe a derrota no sentido de que, bueno, estas alturas de tempada que a clasificación tal como está só nos valía gañar. Creo que traballamos ben durante toda a semana pasada, era un partido que había que saber adaptarse ao campo, fixémoslo ben, creo que fixemos un moi bon primeiro tempo, con moitas chegadas e aproximacións á área rival, merecéndonos ir ganando descanso, creo que cando menos por un gol, non fomos capaces de facelo e chegamos a ceros. Na segunda metade, pois, xa, según corría o reloj, fomos precipitando máis, quizás, buscando esa victoria, que era o único que nos valía. Non tuvemos tanta claridade como no primeiro tempo e, bueno, por faltando 10 minutos conocedores de que o único que nos valía era a victoria, que decidimos adiantar líneas, arriscar máis e bueno, nunha acción deles no minuto 88 tuveron un penalti que fixeron 1-0. A pesar deso, pois, os xogadores seguiron traballando hasta o final e conseguimos empatar por medio de Cadete no descuento, pero, bueno, xa, ainda que tivemos unha última ocasión na última xogada de partido, pois non houve tempo para máis e, como digo, pois un punto que sabe a derrota pola situación clasificatoria actual. Unha suma pequena que afasta máis da fase de ascenso aos chantadinos. Falar de ascenso ahora mesmo xa é casi utópico porque Sarriana e Foz están totalmente intratables. Sarriana creo que suma 30 dos últimos 30 puntos, Foz 42 de 44, é dicir, por unha parte nós fora da casa non estamos facendo números de equipo que ascende, e eles pois están facendo números creo que son os dous equipos de primeira regional que máis levan entre todos os grupos, non, para facernos unha idea. Entonces, pois a verdade é que sí, que o ascenso a día de hoxe pois parece unha utopía, entón pois recuperarnos un pouquiño mentalmente de que a falta de tantas xornadas pois vexamos xa moi difícil ese obxectivo planteado a inicio de campaña, co cal pois esta semana tocará un pouquiño facer terapia de grupo, de recentrar de novo obxectivos, e creo que actualmente o que temos que facer é pensar no seguinte partido, sacarlo adiante esta fin de semana, e, bueno, tratar de momento de aspirar á terceira plaza, que temos a un punto, pois o Lemos tamén empatou e sin marcarnos de momento máis obxectivos. Este sábado reciben ás 6:15 da tarde ao Pastoricense, ao que non lograron gañarlle no seu feudo. Un equipo moi físico, con xogadores de moita corpulencia, que non permiten xogar, un equipo moi correoso, moi traballador, e que, bueno, que non se nos deu ben ali, que, bueno, que vai dificultar moito o noso estilo de xogo e que vai poñer as cousas difíciles aquí no noso campo, no campo que hasta de agora pois os resultados foron positivos, pero creo que é un dos partidos máis difíciles que nos queda aquí na casa daqui a final de tempada.